Turno agora da deputada provincial Paula Bouzós. Bos días. Moitísimas gracias, entre todo, enhoraboa aos novos 4 componentes desta cofradía. Benvidos. É un placer, ante todo, estar aquí representando a Deputación de Pontevedra en esta 11ª edición da Festa do Viño Espumoso de Orixinal Rías Baixas. En primeiro lugar, quero dar as gracias ao Concello, a vosa alcaldesa Marta, por esta invitación. Hoxe é unha xornada que pon en valor todo o que tedes conseguido ao longo destes anos, convertendo estes viños en un verdadeiro referente que trascende as nosas fronteiras e capta ano tras ano novas miradas. Esta festa, ademais, resalta produtos tan nosos como o viño espumoso de orixe Rías Baixas. Tamén é un xeito único de espallar as nosas tradicións máis senlleiras, de forma que temos que entender o rural. Ademais, este é un festexo clave para a dinamización turística e económica de Salvaterra do Miño e do conxunto da provincia. Unha experiencia inesquecible, coa que queremos que o público vexa que vale a pena esta festa e esta tradición daqui en Salvaterra. Por iso, quero aproveitar a ocasión para decirvos que desde a Deputación de Pontevedra estamos apostando pola súa promoción e divulgación, así como traballamos con forza para dar a conocer os nosos viños, as adegas da denominación de orixe das Rías Baixas e todo o atractivo turístico desta maravillosa provincia, contorno e Salvaterra. Deste feito, somos un destino moi coñecido entre os amantes do viño de todo o país e temos a situación no turismo como un dos objetivos prioritarios para converter a nosa provincia en un destino internacional destinado a calidade como é a nosa terra. Así que contade con nós, sempre estaremos con vos neste camiño de apoio en fusión a celebración como esta que hoxe nos trae aquí a este maravilloso concello. Seguiremos apostando porque este viño, esta tradición siga crecendo ano tras ano. Enhoraboa aos organizadores por este evento. Quero felicitar todo o transcurso que hai sido estes 2 días de xente e de promoción do propio produto. Moitísimas gracias e, como ben dixo o primeiro, felices festas e a seguir apostando e traballando polo Concello e por esta tradición de Salvaterra do Miño. Moitísimas gracias.